E case, como sempre, unha vez que remata o curso, chega a hora de celebracións. Os máis pequenos tiveron a oportunidade de acercarse esta fin de semana á Carballeira de Olive. Xa saben que ali celebrase a festa dos Pereiriños. Pois ben, ata ali tamén nos achegamos nós para que vostedes visualicen algúns dos momentos. Teño un poema titulado O primeiro día da escola, é dicir, dedicado aos pereiriños. Quen iña crer que 30 anos despois eses versos terían cabida neste pregón? Vai por todos, titúlase O primeiro día da escola, o neno da aldea. Non chores, meniño, que o vas pasar ben. Mercadeixe un subiote para tocar con el. Cala, meu meniño, deixa de chorar. Cos outros rapaces no recreo a xogar. Tes que ir, meniño, tes que ir a aprender. Pepiño da Mato xa sabe ler. Que era alumno da escola de Rubín e de García Barros. Entón, os dous patriarcas estarían aquí. Por qué? Porque Varela Buxán foi o patriarca do teatro galego. Por lo tanto, dous patriarcas á sombra destes fermosos carballos. E tamén trouxen aquí outra cousa que pode ser perfectamente a orixe desta festa. A orixe desta festa está nunha festividade que hai uns días tamén se volveu a celebrar alá por Lagartóns, a festa do Labrego, onde o mestre de Rubín, o patriarca